A comida lixo, tamén coñecida como fast food, son aqueles alimentos que presentan grandes cantidades de azúcares, graxas e sal. Este tipo de comida asocias á facilidade da súa elaboración, ao seu baixo prezo e ao ocio, xa que os adolescentes reúnense en locais onde se vende comida lixo. Debido aos seus componentes, a comida lixo xenera un efecto particular en quen a inxere, xa que incrementa o apetito ou a sede da persoa. Isto sin que a comida aporte sustancias nutritivas ou saudables. Polo contrario, as graxas e o resto dos ingredientes da comida lixo poden provocar trastornos de saúde como o desarrollo da obesidade. As empresas dedicadas a producir e comercializar este tipo de comida, polo tanto, teñen un gran negocio ao ofrecer alimentos que incrementan o apetito e a sede, o que fai que os consumidores sigan mercando. Unha das características máis importantes da comida rápida é que pode consumirse sen empleo de cubertos. Adicional a esta característica é que a maioría destes establecementos carecen de camareiros e de servizo de mesa, aunque si sabe haber personal encargado de recoller e limpar as mesas preparándoas para novos clientes. É ademais frecuente a existencia dunha ventá onde se pode recoller a comida dende o coche. O propio nome comida rápida nace da principal vantaxe deste concepto gastronómico: aforrar tempo. Por outra parte, este tipo de comida é saciante e caracterízase por ter uns prezos moi asequibles. Ademais, pola súa xugosa textura e a variedade de sabores agrada aos nenos pequenos. Esta convértese nun producto familiar e de ocio juvenil. Se todo isto lle sumamos o feito de que permite a posibilidade de levála e consumila no lugar que ti queiras ou de facela chegar ao teu domicilio, incrementase moito a súa popularidade. Se este tipo de comida se transforma nun hábito, pode ter consecuencias inmediatas como exceso de peso, aumento presional arterial, diabetes ou enfermidades cardiovasculares. Ademais, este tipo de comida posúe un alto contido de azúcares e é comida moi calórica.